Vamos a asinar convenio de colaboración con 24 concellos de Galiza, no que vamos a pôr en marcha 24 novas escolas infantís integradas dentro da rede pública de Galescolas de Galiza. Son todas elas escolas de nova creación que xa están rematadas ou prácticamente rematadas e nas que agora iníciase o proceso de selección de persoal, 186 profesionais que van a prestar os seus servicios nestas 24 galescolas para que podan entrar en funcionamento no último trimestre do ano e, polo tanto, estar operativas no curso escolar seguinte. Bueno, pois os acabamos de dar un paso de xigante dentro da creación de servicios de igualdade, como son as galescolas, porque efectivamente un dos pasos necesarios para a conciliación da vida laboral, personal e familiar, o que nos chamamos corresponsabilidade, é dotar a sociedade de servicios de conciliación. E unha galescola, sendo un proxecto educativo de grande calado para o país, tamén nos esquezamos que é un servicio que permite avanzar na igualdade, con un horario de apertura amplo, con un montón de servicios para a cidadanía. Por lo tanto, bueno, a valoración é moi positiva porque pensemos que son 24 novos centros en cidades e en povos pequenos que, por lo tanto, tamén contribúen a que as mulleres do rural non queden esquecidas dos servizos que hasta agora foron as grandes olvidadas. Con estas escolas infantís, con estas galescolas, con estas 24 galescolas, vamos a pôr a disposición 1.185 novas plazas de educación infantil de 0 a 3 anos. As cidades grandes que necesitan esa cobertura de galescolas, como estaba, por exemplo, Santiago de Compostela, Vigo, Ourense, ata vilas que son cabeceras de comarca e que parezca increíble a día de hoxe non contaban con ese servizo. Por exemplo, Laracha, ou vilas que se van pola segunda galescola, como é o caso de Lalín, por exemplo, ou espazos moito máis rurais como pode ser a Bola, que tamén vai a ter unha escola, unha galescola unitaria, pequena, pero que vai dar servicio a esas mulleres que están no concello da Bola e que, por tanto, van a contribuir a que non se despoboe o rural. A idea é chegar en rede a todos os puntos de Galiza, desde as cidades máis grandes, as vilas medianas e hasta os povos máis pequenos. Foi necesaria unha inversión por parte da vicepresidencia e do consorcio de 10,9 millóns de euros e as obras foron executadas polos concellos. Unha vez executadas as obras, agora a xestión vaise levar a cabo por parte do consorcio, que tanto como decir que a xestión a van a levar adiante dun xeito compartida os concellos e a Xunta de Galicia. Pero entendemos que hubo máis que nada moito fume, porque efectivamente, cando queres dotar a sociedade galega dun servizo tan necesario, cunha calidade educativa de atención aos nenos e as nenas como son o caso das galescolas, nos entendemos a realidade que habimos hoxe e non cortinas de fume sobre temas que non teñan realmente trascendencia. Para cada unha igualdade real hai moitos temas todavía por diante. Este é un paso no ámbito da conciliación, pero temos dentro do ámbito da conciliación o traballo coas empresas que é prioritario, no camiño de realmente conseguir que podamos adecuar os horarios que existen na realidade. Estamos traballando para erradicar a violencia de xénero, coa dificultade que iso entraña, desenvolvendo o que foi a Lei Galega para a prevención e tratamento da violencia de xénero, que en breve cumprirá un ano da súa aprobación, e asemade creando servizos e hoxe debemos de falar no propio Parlamento da necesidade de seguir que as mulleres cada vez consigan maiores cuotas de participación e de empoderamento na sociedade galega. O traballo coas mulleres do ámbito asociativo é fundamental, porque son realmente as propias mulleres as que teñen que transformar a súa vida todos os días, como xa están facendo. Simplemente nós estamos sendo unhas compañeras de viaxe para conseguir que as mulleres teñan presenza en todos os ámbitos.